Ola, boas tardes, benvidas e benvidos aos presentes e aos que están máis alá das cámaras. Esta é unha mesa de comunicacións libres e imos contar con dous relatores. En primeiro lugar, con Fernando da Costa, que nos vai falar das aulas de teatro universitarias de Galicia, e a seguir con María Reimóndez Milá, que nos falará sobre a traducción e interpretación cunha ponencia que se titula Atopar a casa da traducción teatral. Imos comezar por Fernando. Fernando, para todos os amantes do teatro, é unha persoa sobradamente coñecida porque ele é un dos actores que coa súa presenza fai grande a nosa escena. É membro de Sarabela Teatro desde o ano 1986, compañía na que participa como actor en todas as súas montaxes, que xa son moitas, e das que eu vou citar tan só dúas, para min inesquecíveis polo seu fermoso traballo nelas. Por un lado, O rei morre, de Ionesco, dirixida por Ana Vallés, e, ademais, O lápis do carpinteiro, de Manolo Rivas, dirixida por Ánxeles Cuña, naquel fixo unha magnífica e inesquecível para min interpretación de Herbal. Actor tamén noutras compañías como CDG, quero salientar o seu traballo en O ano do cometa de Cunqueiro, dirixida por Cadaval. Non me vou estender máis na súa faceta como actor, que de aquí constancia da miña admiración polo teu traballo, pola túa sensibilidade neste terreo, amén do risco creativo. E non me vou estender máis porque hoxe Fernando está aquí non en calidade de actor, senón como director da Aula de Teatro Universitaria de Ourense, cargo que exerce desde o ano 1994 e onde Fernando desenvolve unha longa traxectoria como director de escena, ademais do seu traballo como docente. Director tamén da Miteu, Mostra Internacional de Teatro Universitario de Ourense, desde 1996. Director da MOTI, Mostra de Teatro Infantil de Ourense, desde o ano 2004. E, finalmente, aínda que quizáis debín comezar por aí, é licenciado en Filoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, doutor en Linguas Modernas e Literaturas Comparadas pola Universidade de Extremadura, e foi, non sei se este curso tamén o será, pero foi profesor asociado de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Vigo, campus de Ourense, no curso 2019-2020. El vai nos falar, cando queira, das aulas universitarias de teatro de Galicia. Moi ben, pois moitas gracias, María, e gracias por esta cariñosísima presentación, e non merecida presentación. Moitas gracias. Moi merecida. Bueno, boas as persoas presentes, alégrame ver algunhas, e as ausentes que estades do outro lado. A idea, moitos de vos xa me escoitastes falar, pois, do que é a experiencia propia respecto da aula de teatro universitaria, pero a idea ao que me levou para presentar unha tese era sistematizar todo iso, recoller todos os datos das aulas de teatro universitaria e mesmo dos grupos de teatro universitario que estaban operando en Galicia, e a partir de aí sacar a tese de que hai un sistema teatral universitario en Galicia. Hai un teatro amador coñecido e hai, sobre todo, un teatro profesional coñecido. E isto é unha vía diferente, non? Entón, de aí ven pois esta comunicación que é produto pois do traballo realizado e que agardo, bueno, dentro do tempo establecido, que ao redor dunha media hora, pois que vos sexa de interese. O teatro universitario galego, por cantidade, espectáculos producidos, representacións realizadas, lugares desas representacións, programacións realizadas en mostras e festivais, cursos de formación actoral, actividades paralelas relacionadas cas artes escénicas e tamén, por calidade, avalada pola súa permanencia ao longo dos anos, a súa aceptación en número de alumnos e alumnas, dos que falarei a continuación, os espectadores que os seguen, a cantidade de lugares onde representan as súas obras, ten un oco, creo que importante, dentro do teatro e da cultura galega e, desde logo, un oco fundamental dentro do teatro universitario estatal. A súa implantación comeza no ano 1990.
ese ano coincide que nas liñas de axuda da Administración Autonómica Galega descoídase o teatro amador. Non sei se foi casualidade ou non, pero é unha época na que moitas persoas, moitas mozas e mozos, siguen sentindo a necesidade de facer teatro e empezan a vehicular as súas gañas de actividade mediante os grupos de teatro universitario ou as aulas de teatro universitario. Houbo algúns deses grupos amadores que nese ano tamén decidiron dar o salto á profesionalidade para poder ter algún tipo de axuda e a partir de aí, desde logo, enfiar as súas carreiras. Nese ano, en 1990, hai unha demanda importante das persoas que queren facer teatro, dos que queren aprender, e non hai aínda unha Escola Superior de Arte Dramática de Galicia para formarse na arte e no oficio teatral. Aparece a Aula de Santiago no ano 1990-91 e é un ano tamén no que se disgrega ou hai unha escisión, por dicirlo así, da Universidade de Santiago en 3 campus. Aparece o campus da Coruña, a Universidade da Coruña, co campus de Ferrol e Coruña, a Universidade de Santiago, co campus de Lugo e Santiago, e a Universidade de Vigo, cos campus de Vigo, Pontevedra e Ourense. E empeza a haber un fenómeno de mímese desde a creación da Aula de Santiago. Un ano despois aparece como tal aula a da Coruña, que xa tiña unha actividade anterior mediante os grupos Hipógrifo Violento ou a Valteira, hasta que acaba creándose o Clube de Teatro da Universidade da Coruña, e na Universidade de Vigo, tamén nese ano, no ano seguinte, no ano 1991, encárgaselle a compañías con unha certa experiencia docente dirixir as aulas tanto de Pontevedra, que será Calandraca, como de Vigo, que será Bagalume, como a de Ourense, que será Sarabela. Hai que dicir, eso menciono máis na tese, por exemplo, Antón Lama Pereira ten un labor fundamental previo en todo o que é a aula de teatro que hai, Manuel Vieites tamén está aí, que hai en Magisterio, en Pontevedra. Pero, claro, o meu estudo parte máis do que foi desde a institucionalización das aulas, pero hai que ter en conta que se isto surde é porque houve uns previos. No caso de Pontevedra, pois, como digo, representado polo labor de Lama Pereira ou Manuel Vieites, e no caso de Santiago, por exemplo, había uns grupos como eran o de inglés, que estaba desde o ano 79 facendo teatro na lingua de Shakespeare, ou de francés, que apareceu a principios dos 80 e que tiñan constantemente representacións. De acordo? Polo tanto, había eses antecedentes para que se pudera dar isto. Vou ir pasando, a ver se atino. Non pasa, aí. Bueno, é para que vayades vendo o que é un pouco o resumo da cronoloxía. As aulas van creando unha estrutura en cada campus, cada unha co seu facer e as súas características propias. E da forza que vai collendo esa actividade, xorde unha reunión no ano 1993 en Santiago, na cal se acorda a creación dunha serie de mostras de teatro universitaria galegas, para que o que pasaba ata ese momento, que era que un grupo universitario ou unha aula de teatro universitaria estaba traballando durante todo o ano para unha soa representación, chegase a un acordo para poder actuar, cando menos, nos campus galegos. Como funcionan ben esas primeiras mostras, non vou entrar aí moi profusamente, está por escrito en que ano é a aparición de cada mostra de teatro, pero está en torno ao ano 1994, me parece que aparece por algún sitio, creación das mostras de festivais de teatro universitario galego. No ano 1996 hai outra reunión en Pontevedra e aí decídese dar o salto a que non queden circunscritos só a Galicia, sino tratar de crear mostras de teatro ibéricas, contando sempre con Portugal e coa lusofonía, e que haxa mostras de teatro iberoamericanas e internacionais a partir do teatro universitario, que se empecen a programar xa ese tipo de compañías. A raíz desa reunión faise algo que non se volveu repetir, que é unha coordinación entre todas as universidades de Galicia no ano 1997. É o único ano no que coincide que hai teatro institucional, universitario
en toda Galicia. Grupos que viñan de Argentina, de Cuba ou de Brasil non só actuaban nunha universidade ou por veces nun campus, sino que grazas a esa coordinación pasaron a actuar en Pontevedra, na Coruña, en Ourense, en Vigo, en Lugo, en cantos sitios había. Digo que o único ano porque Ferrol, que sempre tivo unha actividade universitaria máis discontinua, o momento de actividade máis prolongado que tivo foi do curso 2010-11 ao curso 13-14. E nese ano xa non había aula de teatro universitaria de Pontevedra. Pero no 97 sí se deu a posibilidade ou a fortuna de que houbera todos eses grupos universitarios. Aquí vedes, están postos por unha banda o que son os nomes das persoas que fundaron as aulas e ao lado está o nome das persoas que máis anos dirixiron as aulas. Na tese, fixen unha enquisa longa a cada unha desas persoas, porque o que me movía era, estamos nun momento en que se acaba prácticamente de crear algo, aparece un fenómeno, estas persoas están vivas ou estamos vivas, entón vamos a aproveitar para ter unha testemunha de primeira man. Estalo facendo en vivo, con ánimo este traballo de que alguén o prolongue, o gallá, de que se continue mirando o que é este fenómeno do teatro universitario. De acordo? Os primeiros anos de organización de mostra, podedes imaginalos en teléfonos móviles e sen correo electrónico, non había iso, entón, claro, pasaba por levantarse ás 3 da mañá para falar con Brasil ou ás 4:30 para falar coa India. Quero dicir, iso é algo que tamén menciona Xan Couto nalgúns documentos que tivo a ben pasarme, que era director da Aula de Teatro de Pontevedra, aparece aí mencionado, as respostas, ademais, moitas veces ti enviabas unha carta, pero enviabas unha carta, ás veces a Argentina, co que supuña estar esperando. Si había locutorios, lóxicamente, entón chegaba un momento en que facías chamadas que había, lóxicamente, que xustificar e que, por veces, non coincidían nos horarios con determinados países. Todo iso, lóxicamente, coa aparición de Internet, os móviles, o teléfono, a posibilidade de chamarnos máis xeralizada, foise facilitando a cambio de que apareceron outros traballos e burocracias por veces interminables para o teatro universitario, para poder, por exemplo, organizar unha mostra de teatro. Vai desde a tardía confirmación de orzamentos ou espazos por parte das administracións ata exixencias de documentación en apartados como riscos laborais ou permisos diversos que fan difícil a posibilidade de levar isto adiante. Calquera dos que estades aquí ou dos que estarán escoitando faránse perfectamente cargo cando ademais non existe en Galicia en xeral, no teatro universitario tampouco, o que é un plan plurianual de orzamento. Ata o de agora non existe. É dicir, cada ano hai que pelexar por unhos novos orzamentos e por veces, parece que volvemos a comezar, non? Cada vez que hai un cambio, por exemplo, político, hai que volver a comezar, pero isto é algo que sí creo que é común o teatro amador e o teatro profesional, desde logo, non? A cantidade de alumnas e alumnos que forman parte das aulas de teatro vai medrando ano tras ano desde eses principios. Son grupos moi numerosos, o que permite poñer en escena obras de teatro que sería imposible facelo noutros ámbitos como o profesional. Hai varios cursos neste 30 anos nos que o teatro institucional galego ten 100 actores ou máis en riba das táboas. O nacemento da ESAD, digo que incluso se deu isto unha vez que naceu a ESAD, ven cubrir un oco fundamental no labor que ata ese momento estaban a realizar as aulas de teatro universitario ou tamén escolas municipais de teatro. E é certo que se nota unha variación desde que a ESAD está respecto ao funcionamento das aulas de teatro. Pero non é algo que marque ou que cambie o perfil das persoas que se apuntan a facer teatro universitario. E dou unha serie de razóns. A ESAD acolle un número limitado de alumnos e alumnas de toda Galicia.
pode dicirse que a demanda é tal que siga habendo unha cantidade suficiente como para que as aulas de teatro teñan persoas matriculadas. Na ESAD matricúlanse aquelas persoas que queren facer do teatro a súa profesión, mentres que nos grupos universitarios non necesariamente. Son persoas que queren facer teatro nunha etapa da súa vida, pero non necesariamente van querer adicarse a iso profesionalmente, en que despois mencionarei varios casos nos que, desde logo, hai bastantes casos nos que sí se acabaron dedicando, pero non mayoritariamente. E tamén dos que queren facer do teatro ou da interpretación o seu modo de vida, hai casos nos que primeiro pasan polas aulas de teatro e aí teñen como unha primeira preparación e despois acaban pasando a ESAD. Por exemplo, no caso de Ourense, se o sabemos, hai varios niveis e entón o que acontece é que a mellor unha persoa está no primeiro, incluso no segundo nivel, e logo pasan a ESAD. E tamén, por último, dicir que considero que son ensinanzas complementarias. A ESAD é un atallo importantísimo para aqueles que queren adicarse ao oficio teatral. Pero quizáis as aulas de teatro ensinan o que é o funcionamento dun grupo de teatro. Tras a formación inicial veñen os ensaios, produción e xiras. É eso, é como traballar ou vivir o oficio doutro xeito. Vou ir pasando. Me parece que vai, non sei se é que vai un pouco lento o que teño que atinar ben. Bueno. Aquí está. Vale, ahora se pasou dúas. Aí está. Por exemplo, para que vexades, despois vou pasar a seguinte, algúns dos nomes de persoas que se dedican profesionalmente, tanto ao teatro como ao audiovisual, e que pasaron por diversas aulas. Probablemente me esqueza de algúns, pero fun recabando o que eran todos os programas de todas as obras de teatro que pasaron polas distintas mostras. Recóñense iso, grande cantidade de actrices e actores universitarios que fixeron carreira profesional ben no teatro ou na televisión. E tamén hai moitos profesionais da escena ou do audiovisual que non se ven, pero que acabaron traballando en vestiario ou en produción. Respecto ao que dicía antes, o que sí cambiou o perfil de persoas que fan teatro universitario foi o Plan Bolonia. O Plan Bolonia fixo que variara o número de créditos cos que se lle recoñecía aos alumnos o feito de facer teatro universitario. E hai algo fundamental. Por exemplo, as carreiras pasan de 5 anos a 4, polo tanto, hai menos alumnos. Ou menos tempo que eses alumnos están nos campus. O control de asistencia a clase era algo obrigatorio. Teñen que asistir á clase. Entón, iso dificulta os ensaios e dificulta moitísimo as xiras. O novo calendario de exames que aparece a partir do Plan Bolonia tamén coincide coa época na que habitualmente se facían as mostras de teatro universitario. E isto, unido a unha baixada das matrículas en xeral nos campus, aquí teño, por exemplo, que no curso 1999-2000 había preto de 100.000 estudantes universitarios en Galicia, pero no ano 2013-14 había 62.000 alumnos, prácticamente unha baixada do 40% no alumnado universitario. Que fai isto? Que as aulas de teatro universitario non só se queden con alumnos universitarios, senón que a partir dun momento podese apuntar calquera persoa que queira facer teatro. As universidades abren o abano para poder compensar isto. Entón, aí tamén empeza a haber unha grande variación de idade das persoas que se apuntan a estas aulas de teatro. A ver si sigue, porque faltan algúns nomes. Aí está, por exemplo, das de Vigo ou Lugo. E despois tamén están as persoas que saen de diversos grupos de teatro que había, fundamentalmente, na Universidade de Santiago de Compostela. As aulas de teatro universitario producen, ao longo destes 25 anos, 205 espectáculos. Pero é que, ademais, hai 92 agrupacións teatrais universitarias non institucionais. Se sumamos as non institucionais, por dicilo así, as das aulas de teatro, hai 313 montaxes teatrais que se realizan do ano 1990-91 ao 2015. Teríamos que seguir agora sumando ata os 30 anos. Hai máis de 20 espectáculos de teatro universitario galego como promedio anual. É
preto de 2 milleiros de persoas que pasaron polo teatro universitario institucional, máis todas as que pasaron polos grupos. Ademais das persoas que participan, lóxicamente, hai unha selección de autores e autoras. Recollo directores e directoras de aula que presentan os textos propios ou que fan adaptacións, autores galegos e galegas. Teño aí, por exemplo, que no estudo vese que Manuel Lourenzo e Vidal Bolaño son os máis representados, de acordo? Ainda que tamén está Cunqueiro, Valle Inclán, Mariñas del Valle. E aquí xa están autores tanto do Estado como internacionais. Nese sentido, vedes que García Lorca é o que máis veces foi ás táboas, ou Shakespeare no caso dos internacionais. E logo tamén hai montaxes que figuran como creación colectiva. Podemos dicir con posibilidade de erro non superior ao 2% que en 22 anos de edición, que van desde 1994, da primeira edición de mostras, ata o 2015, houbo 1.784 representacións en Galicia programadas polo Teatro Universitario Galego, o que dá unha media anual en Galicia de alo menos 81 representacións a cargo dos grupos universitarios. Teñen pasado por esas mostras de teatro compañías de moitos lugares. Teñen actuado estas aulas de teatro, tamén algúns grupos de teatro universitario, en moitos lugares. Aquí vedes que está recollido os lugares onde actuaron as aulas de teatro universitarias de Galicia, as dos diversos campus. Estou falando sempre, de acordo? Realmente non actuaron en Cantabria, ata o de agora, como comunidade autónoma, en Baleares e en Canarias. No resto das comunidades autonómicas do Estado actuaron os grupos de teatro universitario e as aulas de teatro universitario. Continúo amosándovos así un poquinho. Bueno, miramos por enriba porque este é un mapa para que se vexa onde chegaron a actuar, en que países chegaron a actuar, porque xa dicen que en prácticamente todas as comunidades autónomas do Estado español, en Portugal en moitos sitios, que van desde Porto ata Covillá, ata Vilanova da Foscoa, Lisboa, Coimbra, Aveiro, pero chegaron a actuar nestes países, que van de Noruega, Canadá, Francia, Bélxica, Lituania, México. Xa sei que, pero bueno, por necesidade de reducción de tempo, que as cifras non din, pero ben poderedes imaginar o que conleva eso de coñecemento de outros mundos, ou tamén a inversa, de como o mundo, a veces, acaba pasando pola periferia. E este é o mapa dos países, neste caso, programados nas mostras e festivais de teatro universitario de Galicia, entre o ano 94, que empezaron esas mostras, e o 2019. Como ben imaginaredes, este ano 2020 foi demasiado peculiar, puido organizarse a mostra de teatro de Ourense, pero moitos dos grupos que ian vir non puideron vir. Nese caso estaba programado, por exemplo, Mozambique e Uruguai, e foi totalmente imposible. Como vedes, están os 5 continentes representados, e é unha actividade que ten esa peculiaridade, poder traer cultura de tantos lugares diferentes ás nosas cidades, de Lugo, de Santiago, de Ourense, de Coruña, de Vigo, Pontevedra. Ferrol tivo unha mostra de teatro máis intermitente, e é cando Coruña, de vez en cando, desprazaba parte da súa actividade ao campus de Ferrol. En Galicia foise creando un modelo de teatro universitario, un modelo que pasa pola formación a comezo de curso, os ensaios, cando o grupo está perfilado, a montaxe coa armonización dos diversos elementos e linguaxes que a compoñen e as representacións. Contactos con mostras universitarias para poder realizar noutros lugares esas representacións ou para facer intercambios. Por tanto, o que me leva a dicir, e xa me queda pouquiño, é que estamos diante dun conxunto de regras ou principios conectados ao redor da actividade teatral universitaria de Galicia.
un conxunto de actividades, cursos, ensaios, producións, representacións e mostras que enlazadas entre sí contribúen a facer do teatro universitario galego un referente cultural en Galicia e un referente no teatro universitario do Estado. Séguese un modus operandi, un método. Entón, hai un conxunto ordenado de normas e procedementos que regulan o funcionamento teatral universitario en Galicia, con regras, principios ou medidas que teñen relación entre sí. E iso é o que me leva a dicir que, polo tanto, sí hai un sistema teatral universitario galego. Imagínome que é rebatible como tantas cousas, pero no que me sustento é nisto que acabo de dicir. Como situación e perspectivas, pois me imagino que tamén imaginaredes, tal e como está todo. Bueno, isto é outro dos apartados que me quedaba por mencionar, que non só hai o que é teatro en sí, sino que hai concertos, charlas ou conferencias. E para facernos unha idea, pois pasaron grupos de música como Deluxe, Mastreta, Kepa Junquera, Leilía, Guadi Galego, bueno, os que vedes aí, non? Ou charlas desde estes países tan diferentes, tamén cursos de teatro, a veces aproveitas que están, entón dan charlas, falan da súa realidade ou a súa situación social, non? Pero tamén dan cursos para ensinarnos a nós a súa maneira de facer, e logo conferencias, pois que vedes aí tamén que persoas se achegaron, entre outras moitas, vale? Xa digo que hai unha ameaza de baixada orzamentaria. A aula de Coruña estivo sen actividade os 2 últimos anos e agora está procurando recuperala. A aula de Pontevedra non funciona desde o ano 2010. A aula de Ferrol non funciona desde o ano 2014-2015 e as outras estánse sustentando, como todos, nesta situación na que estamos. Entón, é unha... Bueno, por momentos falo diso como dunha xoia, unha pequena xoia cultural que está aí e que, sendo referente estatal e sendo referente, incluso se collía o seu modelo para mostras universitarias que hai na península e, en algún caso, fora da península, agora mesmo está empezando a ter máis puxanza, por exemplo, o que é o programa Atalaya de Andalucía. É dicir, o feito de que nós non deamos progresado ou cando menos mantido o que había, unido a que, a ver agora que pasa tamén con ese programa Atalaya, pero ata hai 2 anos estaba collendo moita forza, 2 anos un intercambio grande entre o que eran todas as universidades andaluzas, pois é posible que en algún caso nos vexamos, non sei como dicilo, como rebasados por Andalucía no que era eso de ser pioneiros no teatro universitario do Estado, non? Fóronse perdendo, ademais, determinados apoios, non só que as abaixadas, sino que hai apoios que se foron perdendo. Xa dixen ao principio que é moi difícil ter unha política cultural plurianual, non se vislumbra por ningún sitio. Desde pequenas salas, desde ximnasios, desde locais en calefacción, estes grupos conseguiron chegar aos máis afastados recunchos de España e Portugal e abrirse cara ao mundo coa súa arte, coa súa cultura, coas súas propostas escénicas. Unha loita polos espazos dignos que vai desde os primeiros grupos de filoloxía de Santiago, os pioneiros realmente do teatro universitario, xa tamén xunto cos de Pontevedra, ata as necesidades que hai hoxe no campus de Ferrol e de Pontevedra para retomar a súa actividade. Non sei se me queda moito máis por dicir, debe quedar por aí. Os espazos teatrais, por exemplo, aos que chegan, pois tamén son os emblemáticos ou coñecidos de moitas cidades, e así fun recollendo, pois iso, imaginade, Santiago Teatro Principal, Salón Teatro, Sala Nasa, Galán, na Coruña Teatro Rosalía, Teatro Colón, Fórum Metropolitano, agora hai ustedes, non? Pontevedra, Teatro Principal, Auditorio Caixanova, en Ourense, Teatro Principal, auditorio, múltiples locais, agora mesmo pois está na Sala Ouriense, no campus, en Vigo, bueno, agora salteime, a ver se he ido para atrás, aí está en Vigo, Auditorio do Concello, Auditorio Caixanova, vede, non? Auditorio Gustavo Freire en Lugo, o Torrente Ballester en Ferrol, vale, e moitas veces tamén se toma a rúa desde o teatro universitario. Dixo do teatro que é arte efémera, agora sí que xa para rematar, pero hai unha maneira de rachar con iso, de ir máis aló, e é crear espectáculos que perduren na memoria do espectador, da espectadora, no seu maxín, nos seus soños e na súa cultura. Xa el ou ela, o espectador ou a espectadora, xa se encargará de darlle forma no seu interior e transmitilo, mudado por esa persoa a outras xeracións.
Entón, para rematar, pois eso, longa vida ao teatro e polo que me trae hoxe aquí, pois longa vida tamén ao teatro universitario. E moitas gracias. Moitas gracias a ti. Moitas gracias. Vamos a dar paso a María Raimóndez, despois ao remate quedará un tempo para debate, para preguntas. Con todo, eu quería comentarvos, un dos meus labores é levar conta da hora, mas eu non teño reloxo e pensei, contaba con que aquí habería un reloxo. Entón, non sei se, Fernando, podes axudarme ti. E como me dixeches ao redor de media hora, pois mira, van ser menos 20, co Van ser retraso menos co que 20. empezamos, por aí Ben. foi, sí. Entón, vou dar paso a María Raimóndez, que non está de xeito presencial, pero que alá desde a súa residencia vai nos facer chegar a súa ponencia. María Raimóndez é doutora en traducción e interpretación pola Universidade de Vigo. Ola, boa tarde. As súas linguas de traballo son galego, castelán, inglés, alemán, francés e portugués. As súas áreas de especialización son a traducción feminista e poscolonial. Ademais de ter realizado un gran número de traducións literarias, algunhas delas en colaboración con Teatro do Morcego, Raimóndez é tamén autora de artículos e ensaios ao tempo que poeta e narradora, e ten recibido numerosos premios polos seus traballos, como os Xerais de Novela por Dende o Conflito no ano 2014. No ano 2015 foi finalista neste mesmo premio con O Club da Calceta, novela traducida a varios idiomas e levada á escena por Teatro do Morcego e mesmo o cine por Antón Dobao. Tamén quero destacar os premios que María Raimóndez recibiu no ano 2017, que foron moitos. O Premio Xoán Carballeira polo libro de poemas Galicia en Bus, o primeiro Premio Xoana Torres de ensaio por Corpos Exorbitantes, Rosalía de Castro, tradutora en diálogo con Erín Moure. E, finalmente, o primeiro premio Agustín Fernández Paz por Fora do Normal. Estes son unha pequena escolma dos moitos premios recibidos polo seu traballo. Finalmente, quero sinalar que María Raimóndez é experta en xénero e desenvolvemento. É fundadora e vicepresidenta de Implicadas no Desenvolvemento, unha ONG de desenvolvemento galega fundada en 1998 e que traballa con mulleres indias e etíopes para oporse aos vínculos entre patriarcado, capitalismo e neoimperialismo. María Raimóndez vai falarnos da tradución e interpretación no mundo do teatro cunha ponencia que leva por título Atopar a Casa da Tradución Teatral. Cando queiras, María, boa tarde e benvida. Boa tarde, creo que me escoitades ben, non? Sí, sí, perfectamente, non? Moitas grazas por permitirme intervir deste xeito, así un pouquiño extraño, pero as tecnoloxías axúdanos ás veces a superar estes atracos nos que nos atopamos neste momento. Así que moitas grazas por estardes aí, que estades na sala e que estades tamén de xeito virtual. Como ben dicías, María, eu vou falar sobre esta cuestión da traducción e da interpretación lingüística, teño que aclarar, non da interpretación actoral, no caso do teatro. O fío, un caso concreto, que foi a traducción de The House, da que falarei máis adiante, un proxecto que se levou a cabo co Teatro do Morcego. Mas antes de tratar o tema en sí, de entrar, digamos, nesa experiencia concreta, quería falar un poquinho primeiro do contexto da traducción e do teatro, porque son dos conceptos que gusta un chisquiño ver por xunto. Entón, non sei se podemos ver a presentación de PowerPoint, ou se estades vendo. Sí. Podes seguir mellor o que vou contando, sí? Sí, perfectamente. Pois se pasamos aí a primeira diapositiva que ten unha cita, non? Pois hai unha teórica, Margarita Lera, que nos explica por que é relevante, non? Ese vínculo entre a traducción e o teatro. E ela di que, por unha banda,
mediante a traducción teatral recibimos as historias de outras persoas na nosa casa, como falaba o compañeiro anteriormente, acollémolas como anfitrioas e pola outra habitámolas, ofrecéndonos en hóspedes. Así que quen acolla quen neste intercambio cultural interlingüístico e como podemos garantir que resulte xusto e inclusivo. Son muchísimas preguntas que vou tentar contestar utilizando tamén esa metáfora da casa, ¿no? Que é importante na obra teatral que mencionei nesa diante. Perdoa, María. Apareceu nada máis que a primeira filmina, ou como se chame, onde aparece o título, Atopar a Casa da Traducción Teatral, mas non apareceu máis. Entón sí que hai un problema. Os alicerces, agora vemos os alicerces. Ben, aí estamos. Ben, esta interacción entre teoría da traducción e teatro, pois é certo que no caso de Galicia, un tema que se estudou, sobre todo Manuel Vieites, que ten feito as súas achegas sobre esta cuestión, centrándose sobre todo pois, na teoría dos polisistemas, é dicir, en intentar comprender que función desempeña a traducción teatral dentro do sistema literario, especificamente máis amplo, e tamén na cuestión da construcción nacional. Ainda así, hoxe non vou enfocar este pequeno marco teórico desta óptica, se pasamos á seguinte diapositiva, por favor. Interésame máis analizar esta cuestión que a teórica feminista dos afectos, Sara Ahmed, explica, e é ver como a definición da nación como un espazo, corpo ou casa, require da proximidade de persoas descoñecidas a ese espazo, sexa tal proximidade percibida como ameaza, como culturalismo, ou ben recibida como multiculturalismo, ¿no? Desde esta óptica intentaré analizar pues, cales son que recepción facemos, ¿no? Na nosa casa e de que xeito pues, interactuamos, ¿no? con esas voces que venen de fora. Na teoría da traducción, de forma moi ampla, que lógicamente non vou explicar agora de maneira moi detallada, é certo que non existe unha relación moi prolífica co teatro. Hai ás veces a excusa de que os procesos teatrais superan o texto, polo tanto son complexos de estudar desde o punto de vista da teoría da traducción, moitas veces centrada pues, no textual, no escrito, non moito máis. Tamén por cuestión dunha corrente que se chama traducción cultural e que se desenvolveu a partir dos anos 90 a raíz das teorías de Homi Bhabha, de tipo postcolonial, no que durante bastante tempo se falou de traducción como calquera unha transposición, digamos, dun texto ás táboas ou dunha novela ao cinema, e isto impediu que se fixese un estudo máis pormenorizado do teatro e da traducción, digamos, interlingüística. Non hai moitos artigos publicados sobre traducción de teatro, pero que non se centran en proxectos de traducción entre linguas, senón en traducción entendida no sentido hermenéutico de levar pues, unha forma a outra. ¿No? Tamén é interesante ver que nas poucas interaccións que hai entre teoría da traducción e o teatro, moitas veces se siguen utilizando conceptos que xa quedaron, digamos, desfasados na vez un poquito rápido coa presentación de seguir ainda dúas por detrás. Pois, como dicía, utilizanse moitas conceptos que quedan desfasados na teoría da traducción en xeral, como cuestións como o autor ou a fidelidade, que son conceptos que dentro as teorías máis recentes da traducción, que falan do poder, que falan dos enfoques feministas, dos enfoques coloniais, pois son conceptos xa, digamos, que superados, non? Traspasados agora pola axencia que dirigimos pola capacidade de actuación das propias traductoras e tamén polas cuestións que teñen que ver coas relacións de poder que establecemos e que veremos máis adiante. En calquera caso, se pasamos a seguinte diapositiva, a consecuencia que temos desta relación tenue entre a teoría da traducción e o teatro é que temos unha falta de datos e de estudos sobre a traducción e sobre as traductoras, no caso concreto do galego, sobre todo no momento contemporáneo, non? Ben, eu fixen un pequeno así, unha pequena análise rápida, se pasamos a seguinte diapositiva, sobre os premios María Casares como un pequeno indicativo para darnos un chistillo que pensar. Nas 83 edicións, na categoría de adaptación e traducción, pois recibiron premio 15 traduccións, todas elas son de autores masculinos,
escritas por homes. É interesante tamén ver que todas elas, excepto dúas, son traducidas por xentes do teatro, non por xentes dedicadas profesionalmente á traducción. Estas dúas son traduccións, unha do ruso e outra do alemán, por lo tanto, aí xa temos unha pista de que é o que acontece, como funcionan os procesos de traducción no teatro en Galicia, neste contexto profesional concreto. Ten moita relación tamén coas linguas das que se traduce. Maioritariamente as traduccións do castelán, ou de linguas hegemónicas, quitando unha, que era o catalán, e aí vemos tamén o motivo polo cal son persoas do mundo do teatro que habitualmente traducen e que implicacións ten isto, non? Que falta de accesibilidade de termos a outras linguas ou a outros mundos teatrais, bueno, pues, o ter as compañías que utilizar ou traducirse, non? Internamente desde as compañías aquí. Non é o tema agora, pero bueno, podería reflexionar moito pues, sobre xa sabemos a limitación do orzamento, todas esas cousas. Ainda así, creo que queremos con este dato de que só había dúas traductoras, chamémosle profesionais, dentro dese grupo, e que isto ten implicacións, non tanto en canto a calidade dos produtos, que non ten que ver, sino a outras cuestións que veremos agora. Entón, se avanzamos para os interiores da nosa casa, pois agora que temos un poquinho xa feita a estrutura, imos ver que foi o que aconteceu en concreto. Ben, pois, como dicía, no caso da traducción de House, pois é un proxecto, un texto teatral, un monólogo teatral, escrito polo autor canadense Daniel McIver. Foi un monólogo teatral que digamos que foi iniciativa de Celso Parada para unha produción de teatro do Morcego, que tiña a particularidade de ser dirixido este proxecto por un director canadense en realidade unha violencia. Europeas, a teoría de traducción, segundo Lawrence Venuti, domesticados para adaptarse aos gustos e as expectativas dese público que recibe, dese público máis hegemónico, e, por lo tanto, esa eliminación da alteridade é un proceso problemático desde o punto de vista político. Ainda así, no caso de House, se pasamos a seguinte diapositiva, por favor, pois no caso de House, como dicía, esta cuestión de que soase galego non tiña estas connotacións negativas, por lo tanto, sí que podemos aceptalo, non?
como no meu caso, pode aceptalo como unha agavanza, porque hai que ter en conta que House é un texto da literatura canadense anglófona, escrito por un home branco, ademais, para dar referencia a son importantes de desarraigo, de desafectamento, de o que ten que ver coa casa e tamén co espazo teatral. A parte diso, bueno, non vou dar aquí todos os exemplos, porque os tedes na versión escrita do relatorio, podedes acceder a eles con calma, pero bueno, neste proceso, digamos, de galeización de House, que foi a estrategia escollida neste caso polos motivos que xa explicaba, pois, lógicamente, houve transformacións dos nomes, dos nomes propios, bueno, algúns elementos humorísticos, non? A toponimia que tamén fomos conservando. E na seguinte diapositiva, pois veremos tamén algúns desafíos que teñen que ver con referentes culturais, non? Algúns que eran máis evidentes, pois nomes de comercio, de comida, pues, por exemplo, 7-Eleven, que pasa a ser un Carrefour, ou Medicine Hat, que é unha cidade perdida de Alberta, que aquí pasaba a ser uns pedriños, os Ding Dogs, pois mosquitos, The Shroud of Turina Man Alive, que era a Saba Santa de Turín en informe semanal, cousas que, digamos, facían que o texto se encadrase no seu campo cultural de recepción, non? Mais aparte destas cuestións, e pasamos agora á seguinte diapositiva, interesaron a parte das funcións textuais, que xa digo que podedes ver máis polo escudo na versión escrita da ponencia. Interesan falar agora, xa para ir rematando, da cuestión do proceso que estamos de desaforar, que ten máis que ver con un proceso que é menos visible, neste caso que é máis singular, ademais, non? Porque, como comentaba, na producción teatral de House non foi un texto noutra lingua que se levaba a escena, senón que había un elemento fundamental da producción, o director, que tiña que traballar nun contexto no cal desconecía a lingua. Entón, imos ver como se deu ese proceso de mediación lingüística na seguinte diapositiva. Ben, vedes aí unha imaxe das notas de Kevin Owens, como é o segundo texto, xa para empezar, tiña que hacer paralelamente o inglés e o galego para saber como seguir, non, o seu actor e como seguir todo o proceso de preparación da obra. Mas hai que ter en conta que todo ese proceso de mediación implicaba tamén a creación dun espazo íntimo de creación, de calquera persoa que se dedique ao teatro coñecerá perfectamente, non? De todo o proceso postos ensaios, todos os aspectos técnicos, non? Que un director, neste caso, ten que ter en conta, mas todo iso coa dificultade de idioma común coa maior parte do equipo. Entón, a partir de agora vou tirar sobre todo das citas e dos comentarios do propio Kevin Orr, a quen lle remitiu unha serie de preguntas para que el reflexionase sobre este proceso de mediación. Segundo el, pois houve tres tipos de comunicación en todo este proceso. Houve algúns momentos en mediación, é dicir, aqueles ensaios, aqueles espazos nos que se atopaban
só el e Celso, que se comunicaban como veremos agora. Despois houve outra maneira de comunicación, cunha mediación que eu chamo ad hoc, na que pois, a axudante de dirección, Inma López Silva, neste caso, se viu na obriga de facer ou na necesidade de facer a mediación lingüística sen ter pois, a preparación para isto e tamén pois, con conflito, como veremos, co seu traballo como axudante de dirección. Falaremos desto nun momento. E a última, con mediación profesional, dado que no meu caso, pois a miña implicación nesta produción non foi só, como noutros casos, de ofrecer un texto traducido, senón que, bueno, pois na miña capacidade como intérprete profesional e que ademais teño participado en diferentes, xa non só actividades culturais, senón noutros procesos teatrais, pois estiven na medida das miñas posibilidades o máis presente posible en todo o proceso de preparación e de produción de House. Entón, imos ver, se pasamos á seguinte diapositiva, que é o que nos comenta Kevin Orr sobre os tres tipos de mediación. E no primeiro caso, el comentaba, cando estaban nada máis Celso e el mesmo, pois dicía que de algún xeito, e non podo explicarche exactamente como, cando Celso máis eu estábamos sós, atopábamos xeitos de traballar, avanzar e crear. De feito, creo que durante esas sesións avanzamos máis no traballo que cando estábamos coa intérprete non profesional. É dicir, o teatro se cadra ofrece pois unha linguaxe que lles permitía comunicarse, pero lóxicamente só ata un certo punto. Se pasamos á seguinte diapositiva, pois veremos aquí algúns dos conflitos que se daban ou que se poden dar cando unha persoa que non é profesional e que non está dedicada exclusivamente a esa función ten que, por forzas da produción, asumir esta función, non? No caso desta segunda situación, Orr comentaba: o primeiro preocupábame que a tradutora, refírese á intérprete, estivese en desacordo coas miñas ideas, porque escoitaba transmitilas 1, 2, 3 e 4, pero polo que eu vía só transmitía as indicacións 3 e parte da indicación 4. Se cadra non estaba conforme coas miñas indicacións, pensaba. Se cadra quere dirixir ela, pensaba. Vemos aquí que esta duplicación de papéis que tiña a axudante de dirección, neste caso, pois non contribuía a que se dese unha comunicación axeitada, porque levaba a confusións dos seus papéis, levaba a perdas de información e levaba, polo tanto, a certos momentos de incomunicación dentro dun proceso no que ademais se requiren pois certas capacidades que comentarei agora. Se pasamos á seguinte diapositiva, pois, por último, comenta como era a comunicación cando estaba a intérprete profesional, neste caso eu mesma. Indica que a profesional comprendía as ideas, pensamentos e detalles e transmitíos con facilidade. Se precisaba unha aclaración, era no caso de ideas complexas que pillaba de contado e comunicaba. Imagino que a diferenza entre unha traductora non profesional e unha profesional é a diferenza entre cruzar o océano nunha lancha ou nun avión. Ben, el que o expresa dunha forma tan florida e tan poética, pois en realidade está resumindo unha cuestión, digamos, bastante esencial da necesidade de contar con profesionais da traducción e da interpretación para os procesos teatrais. Vemos que para a interpretación, calquera que nos dediquemos a este traballo, sabemos que son necesarias certas capacidades, son necesarias certas técnicas, como a toma de notas, por exemplo, é necesario non só entender pois unha terminoloxía, no caso do teatro unha terminoloxía ampla que hai que saber, senón tamén, como dicía antes, os aspectos emocionais. Neste caso en particular, ademais, para min, grazas á relación de afecto que me unía con Celso dende moitos anos, pois había un entendemento do propio proxecto teatral máis amplo. Mais, sen ser así, creo que as intérpretes profesionais sí que temos ou debesenos de exixir esa capacidade para non só interpretar, digamos, unha serie de instruccións, senón para entender tamén a relevancia emocional dos procesos e para sermos capaces de inserirnos neles, pois como ese avión, non? Como dicía Kevin Orr, e non ser unha lancha que hai que ir remando, que esteamos aí pois para apoiar os procesos utilizando as nosas técnicas que como profesionais debemos de ter.
Entón, xa para rematar, pois simplemente quería, se pasamos a seguinte diapositiva, facer unhas reflexións finais sobre esa casa, sobre este fogar, sobre ese aforo, sobre como acollemos, non, a través destes procesos as nosas outras, ou neste caso os nosos outros. Entón, como conclusión, se pasamos á seguinte diapositiva, creo que se cadra o meu obxectivo máis importante hoxe era comunicarlles ou comunicarvos a xentes que traballades no teatro a importancia do traballo de mediación lingüística profesional. Igual que para o teatro noutros aspectos está claro que non imos contratar pois unha peixeira para poñer as luces, pois nestas cuestións tamén creo que é importante que haxa unha reflexión dentro do sector para que haxa un maior entendemento, non? E ademais contamos coa sorte de ter a ESAT e a Facultade de Traducción e Interpretación aquí en Vigo, e se cadra pois unha relación máis fluida axudaría, non? A que estes dous mundos estivesen máis armónicamente integrados. E isto non é só por unha cuestión de apego á profesión, senón que ten moito que ver co xeito en que nos relacionamos con outras culturas, porque, como dicía ao principio nesa pequena análise que fixen dos premios María Casares, pois e esa reflexión sobre a casa, non, e a quen acollemos na nosa casa, é moi importante tamén ver ou procurar que os procesos de acollida e de saída, se no caso do noso teatro ir a algures, pois que teñamos en conta esa a mediación, non? A mediación como ese avión que nos leva da nosa casa ou como esa casa na que acollemos as persoas de fora, os textos de fora, as compañías de fora ou, neste caso, pois, por exemplo, a un director, non, de fora. E isto é importante a hora de ampliar o espazo do noso teatro, non? Antes falaba o compañeiro que me gustou moito esta frase que dixo de que o mundo acaba pasando pola periferia cando falaba dos grupos universitarios e como acabarán indo polo mundo todo. Pois os procesos de traducción e de mediación lingüística son outra maneira, non? Tamén de acabar traendo e pasando as periferias pola nosa, que é o que pode ser o máis interesante. Nese sentido, a reflexión sobre a traducción, sobre todo cando se fan dende un enfoque crítico, axúdanos a reflexionar pois que por que se traducen e se levan á escena certos autores, digo masculino de xeito moi intencional, por que son ou quen son as excluídas, non, do noso canon, e a contradición inherente que existe en pretender que o teatro galego sexa recoñecido no exterior cando nós non recoñecemos pois, o teatro galés, o teatro tamil, o teatro en suajili como canon e estamos sempre traducindo non dende o hexemónico. Entón, creo que estas son pois reflexións e que este proxecto de House nos pode axudar a afondar máis e a animarnos a poñer en marcha estes procesos e a contar pois co apoio das profesionais que estamos aquí e que, bueno, que podemos facer, digamos, desa casa teatral un espazo máis acolledor e máis vizoso para todo o sistema. Isto era todo. Graciñas. Moitas gracias a Moi ti. ben, Eh, que ben. Ben, como vamos de tempo? Son as 5:05 ou 5:07. Ben, temos, pois, media hora na que quizás sería ben dar paso, se é que hai algún tipo de pregunta entre os asistentes que están aquí e mesmo os que non están de xeito presencial. Se alguén quere facer algunha pregunta concreta, tanto para Fernando, que nos falou do traballo das aulas de teatro de Galicia, como para María, que nos trouxo outro tema tamén de moito interese, como é a traducción e interpretación lingüística dos textos. Non sei se alguén quere formular algunha pregunta. Eu non teño audio externo, non sei como funciona isto, se hai algunha pregunta desde fora. Se hai algún pronunciamento desde o espacio exterior, temos posibilidade ou necesitamos un medium. Bueno, temos a traductora, pero... Ben, parece que de momento non hai ninguna pregunta. Entón, eu sí que quería facer... Sí? Perdón. Adiante, por favor.
sei que a metodoloxía é dicir o propio nome e Sí, despois... Antón Lama Pereira, a pregunta vai para Fernando, non? Que se recolliches, digamos, en este estudio que tes feito, algunha opinión sobre o que supuxo na súa vida o teatro para as universitarias e universitarios, non? É dicir, esta aproximación á arte dramática que supuxo de descubrimento para eles, non? Se recolliches un pouco en... E pois outra pregunta, sin entrar ahora aí nesa cuestión, se é un sistema ou non é un sistema o teatro universitario, no sentido de que, bueno, hai unha serie de cousas comuns, non? Que é o da formación, o ensaio, a representación, pero a pregunta é, máis que nada, se é teatro universitario, preguntarte hasta que punto a universidade, como tal, como institución, asume o teatro. Ou se é, digamos, ou depende un pouco do vicerrectorado o que haxa en cada momento, que sea máis ou menos sensible ao teatro, ou se realmente a universidade toma en serio o teatro como unha actividade pois extrauniversitaria, non? Porque evidentemente non entra digamos, no currículum universitario o teatro. Moi ben, pois respecto a iso, a primeira que me fixeches, discúlpame, foi ao redor de, porque me quedei co da universidade. O das opinións, a verdade é que é moi boa, sí, é moi boa idea e sería necesario para prolongar. O que si botei man, tanto de directoras e directores de grupos de teatro universitario como de alumnos, foi para recoller programas. Iso sí, aparte de ir a algunha biblioteca ou, por exemplo, na Revista Galega de Teatros, había moitas cousas aí recollidas, e botei man deles para o que é información pura e dura, non? Sobre o que se fixo, pero non as súas ideas ou o que lle supuso. Iso sí está reflectido nun libro en concreto que era, me parece que 20 anos de aula de teatro universitaria de Ourense, 15 anos de Miteu. Aí sí se recolleron o que foron as ideas e o que supuso para eles, e incluso por veces desde, bueno, un estilo máis poético tamén, facer teatro universitario. Entón, é certo porque sabemos de moitos casos, pois desde persoas que se dedicaron profesionalmente ata persoas que tiñan medo a falar en público directamente, ou que lle costaba incluso relacionarse, ou que chegan a unha cidade, a un campus e non coñecen a ninguén. É dicir, que os puntos de partida para chegar á aula de teatro son moi variados, non? E a partir de aí, persoas que sí que ves que se transforman na súa maneira mesmo de expresarse, non? Despois en público. E entón a verdade é que é unha idea que creo que para collela e facer algún tipo de anexo por aí, sí. E o respecto das universidades depende, como eu creo que en casi todas as administracións, de quen estea á fronte. Depende moito. Hai que dicir que no caso da Universidade de Vigo e no caso da Universidade de Santiago é certo que hai unha continuidade desde o ano 90. Iso non se pode negar, pasando por altibaixos, pero hai unha continuidade importante. Entón, aí casi podemos decir que se durante 3 décadas están apostando, pois que a universidade si tomou en serio isto, unido a un recoñecemento de créditos. Eran máis créditos antes, agora pasaron a ser os créditos europeos de transferencia, os ECTS estes, o Sistema de Crédito Europeo de Transferencia, pero polo menos teñen un recoñecemento académico, que se ve non lle serve o que é para o estudo de grao, si lle serve en algúns casos para posicionarse mellor, por exemplo, facer oposicións ou para determinados traballos. Iso sí está aí, e cando menos é un certo recoñecemento académico que teñen, non? Logo, para as pequenas cousas, desde obter determinados espazos ou permisos ou incluso a maneira de recibir o que é o feito teatral dentro da universidade, hai unha variación enorme dunhos equipos rectorais a outros. Hai moi grande, sí. E xa non conto, pois, aqueles que decidiron que cesase a actividade, que no caso de Pontevedra é unha pena, porque o que é a mostra de teatro en Pontevedra, no teatro principal, enchíase de xente. E aí parou, no 2010, van xa 10 anos, o sea que custa moito recuperar as cousas. Cando falas de isto de que remata a actividade,
A causa, eu entendín antes de que unha das causas primordiais era de tema orzamentario. Isto é o fundamental ou hai algo máis debaixo dese tema Non, orzamentario? houbo, quero dicir, nese momento estaba Teatro de Ningures levando tanto a formación e a mostra de teatro do campus de Pontevedra como o de Vigo. En Pontevedra, que ademais xa dixen que tiña unha tradición superior a Vigo, porque xa estaban traballando desde a Escola de Magisterio antes dos anos 90, cando ainda pertencía á Universidade de Santiago, verdade, se non me equivoco, pois lamentablemente houve un momento en que o equipo responsable probablemente teña máis que ver nese caso ca vicerreitoría, porque se fora a reitoría pararía tamén coa actividade de Ourense Vigo. Decidiron continuar ca actividade de Ourense Vigo, pero en Pontevedra non viron que non había lugar, que bueno, pues que de alguna maneira é unha actividade que nese momento deixou de interesarlles. Parecía que iba a ser algo transitorio, algo pequeno, pero xa digo que xa levamos 10 anos. No caso de Ferrol pasaron por múltiples dificultades, entre elas pois que o único horario que lles daban de ensayo para un espazo eran as 3 da tarde. Claro, entón imagínate que xente se pode apuntar nun momento determinado ás 3 da tarde, e entón tamén desde o ano 2014 pois lamentablemente non hai actividade aí. Entón sí que ten que ver cos apoios, que ás veces pasan polo económico, pero outras veces non é só económico, sino tamén de vontade de facilitar un espazo, un pequeno almacenaxe para poñer cousas. Porque normalmente os profesores... Perdón, algunha outra... Ben, se non hai preguntas, eu si teño curiosidades. O profesorado, ti és unha persoa da escena, és un profesional do teatro. Teatro de Ningures tamén o é. O profesorado das aulas de teatro sodes todos xente do mundo do teatro profesional ou ás veces, é unha pregunta, eu descoñezo este mundo, ou ás veces son profesores de outras materias que imparten tamén a praxis teatral? No caso das aulas de teatro, habitualmente é xente relacionada ca profesión teatral. Xulio mesmo tivo a experiencia coa aula de Lugo, pola aula de Lugo pasou Kiko. Estamos falando de Antón Lama Pereira ou Manuel Vieites nas orixes do grupo de Pontevedra, pero Xan Couto, ou posteriormente despois de Xan Couto e Calandraca, que se chamaba naquel momento o grupo de teatro, despois veu Ningures. En Vigo estaba Vagalume, Maribel González, se non me equivoco, co apelido, que facía teatro dentro do seu grupo, do grupo Vagalume. Despois, xa digo, pasou a Ningures. No caso de Lugo pasou Paulo, que agora é xerente do Teatro Rosalía, pero Paloma Lujilde, a persoa que máis anos pasou, é unha persoa que ten o seu grupo, que ten Palimoco e que traballa na escena. É dicir, estou mencionando, no caso de Ferrol, empezou Mejuto, pero despois estivo Gonzalo Berreiro. Quero dicir, ves que en todos os casos estamos falando de xente de teatro. E no caso de Santiago, Roberto Salgueiro. O único ano, creo, que Roberto Salgueiro non dirixiu un espectáculo da Aula de Teatro Universitaria de Santiago foi Cándido Pazó, que non dirixiu. Entón, estamos sempre falando de persoas de xente de teatro. No caso de Ourense, pois Sarabela desde o comezo. En principio Ángeles Cuña, despois eu, pero están as miñas compañeras de Sarabela todas nos distintos niveis que temos. Esa era outra das preguntas que eu tiña, saber un pouco como se establecen os niveis, que número de profesores impartides eses niveis. Podes contarnos un poquinho disto? Sí, normalmente hai en torno a, depende do caso, 2, 3 profesores que dan unha serie de cursos que veñen sendo sobre 4 sesións cada curso. 4 sesións de... A ver, explícome, hai 3 niveis, non? O primeiro nivel chamámoslle Rosaura, o segundo Cordelia e o terceiro Mari Castaña. Todos son nomes femininos, e no caso da aula de teatro infantil, pois pusémoslle Peto polo que ten de facedor, non? De algo, non? Neste caso de artesán, non? Entón, falamos de 4 grupos dentro da aula de Ourense, non? Hai 3 que van seguidos, primeiro nivel, segundo nivel e terceiro. No primeiro nivel achégase quen non ten experiencia teatral, quen quere facer teatro por primeira vez. No segundo nivel, aquelas persoas que xa estiveron no primeiro nivel ou ben que veñen de outras aulas de teatro universitaria ou unha formación similar, e no terceiro nivel quen xa quere facer unha montaxe e ten a posibilidade de ir de xira por aí.
É o terceiro nivel quen fai as xiras, quen sae do campus e nos movemos por diversos lugares. Este ano, obviamente, non, suspenderonse todas, canceláronse todas as xiras, non? E no caso da aula infantil, estrea con motivo da MOTI, da Mostra de Teatro Infantil de decembro, que estamos aí á espera, porque sabedes que temos en Ourense un doble virus, está dando moi forte a COVID e está dando moi forte a alcaldía, e entón entre un e outro pois hai bastantes problemas, pero se se pode sacar adiante pois estaría aí a aula infantil, que ten un funcionamento aparte, por dicilo aí. Aí a xente apúntase xa directamente para facer unha obra de teatro infantil para nenos e nenas. Gustaríame, se alguén quere preguntar algo, por favor. Gustaríame tamén saber... Eu despois teño unha pregunta para ela. Sí, falla xa, se queres. Non, bueno, como queira, non sei. Vamos ben de tempo, non? E que a mí me gustaría saber un pouco o perfil do alumnado que se matricula. En canto tamén a relación de mozos e mozas, se é proporcional, saber un pouco deste perfil, e tamén entendín que despois dese primeiro nivel de formación, cando se chega ao terceiro nivel, se entra nunha montaxe dun espectáculo. Gustaríame saber se estes mozos e mozas entran todos exclusivamente para facer traballo de interpretación actoral ou se hai oportunidade para eles de achegarse a todas as demais disciplinas artísticas e non artísticas, porque ti falabas aí de chamar ás 3 da mañán e ás 4 da mañán, iso é facer produción ou distribución, segundo en que caso. Gustaríame saber se eles tamén acceden a este tipo de traballo ou se maioritariamente o que fan é o traballo de interpretación escénica. Moi ben. Aí o modelo en xeral, facémolo nós, Santiago faino, Lugo faino, desde logo, Coruña tamén, é que o alumnado axude ou bote unha man, por exemplo, durante as mostras de teatro que ten que ver coa recepción dos grupos e con atendelos. Pero na medida en que, por exemplo, no caso da Miteu chegamos a ter case 30 espectáculos, é certo que houve un proceso desde as orixes nos que estaban moitísimo máis involucrados ata agora que hai un certo grao de profesionalización. Por exemplo, nós temos agora 2 axudantes de produción necesariamente que son exalumnos da aula de teatro, é dicir, que coñecen ben o funcionamento, pero están contratados profesionalmente. Por exemplo, pero o que é o alumnado en sí, pois para recibilos, para leválos, para guiálos pola cidade, para tomar unha copa, para falarles da cidade, despois hai alguén que fai historia e entón pode darlles un garbeo pola ponte romana e polo casco histórico, ou outro que é o especializado en levar de madrugada os grupos ás termas. Non quero dicir que nese sentido si se implican para que acaben sacando tamén unha idea da cidade na que estamos, que son moitas veces, eu digo aos meus, cando vamos, por exemplo, a actuar a Granada, digo, mira, no teatro vamos a estar un momento, pero tamén tedes que ir por aí fora e enterarvos de onde estamos, porque tedes que disfrutar un pouco desto e logo a unha hora recollerse, estar aquí e xa nos poñemos a currar, pero si polo menos inténtase poñer esa base por medio dos alumnos e alumnas universitarios. E hai un proceso, eu penso a veces, digo, a ver se son eu pola miña idade e polo estrés que nos vai medrando, pero cando lle pregunto a eles, os alumnos e alumnas, cada vez eles están máis estresados, cada vez teñen máis traballos, cada vez máis necesidade de asistencia a cousas, os que están implicados desde políticamente hasta socialmente, hasta ONGs, non paran de facer cousas, e entón, aqueles tempos que había antes, de quedarse incluso ensayando ata as 2 da mañá, agora esqueceo. Hai xente que traballa, dentro do perfil que me preguntabas, non só hai universitarios, hai xente que ten os seus traballos. Estásenos apuntando agora a persoas de 50 anos, de 50 e pico, de 40 e pico, de 30, hai unha variedade grande. A maioría segue sendo universitaria, non? Pero hai unha variedade grande. Entón, claro, a mañá seguinte hai persoas que teñen que traballar. Entón, aí foise todo comprimindo bastante. E entón, neses primeiros momentos, facíase atrezo e vestiario desde o alumnado. Pero aí, debo dicir que, polo menos no noso caso, constame que no de Santiago tamén, vai habendo parcelas cada vez que se levan máis cara a unha profesionalización, cara a que sexan profesionais quen estean neses ámbitos. O que si se fai é
que si algo de roupa se estropea ou levar a típica costurica, entón si se lles explican uns principios básicos para poder defenderse en canto a iso. E na luz, como viven o proceso de montaxe, hai un momento en que si se lles explica como son os focos ou de que maneira ti podes recortar para dar a luz nun lado ou noutro. Aí perdimos a un docente que tiñamos aí, que era Suso Díaz, pero, bueno, hoxe en día procuramos manter, cando menos, pero iso xa na propia xira, aproveitando que o material está aí, pois que se vayan fixando e entendendo o que son outros aspectos, ou en que momento debes entrar en relación coa música, si se intenta chegar a outros aspectos. Pero, por exemplo, da aula, pois Elisa Anta, que fixo produción nun momento determinado en voz e audiovisual, ou Ru Díaz, que foi tamén de vestiario, tamén en voz, pois saíron da aula porque aí sí se facían as cousas. Agora, é certo que se foi distanciando un pouco e se basea máis na interpretación, pero en xeral, polo que digo, tamén por falta de tempo, pero non nosa, do propio alumnado. É como se cada vez o mundo no que estivera máis estresado. En canto a proporción entre homes e mulleres? Pois aí hai variedade. Antes, polo menos pola nosa experiencia, había máis mistura de homes e mulleres e dun tempo a esta parte hai máis mulleres que homes. Sí. E cada vez, quizáis, un pouco máis acusada, aínda que supostamente non debería ser así, aí falo da nosa experiencia. Porque recibimos a todo o mundo que se apunta. Aí é distinto, por exemplo, a aula de teatro de Santiago fai casting. Entón, claro, desde o momento en que faz casting, pois me imagino que xa elixes en función dos papéis que teñen que ser para a obra en concreto. Logo non fan casting para as persoas que queren facer curso ou xa nos grupos universitarios. Pero aí sí hai, en xeral, tú vas mirando os distintos niveis e hai máis mulleres que homes apuntados. Quizáis damos paso á pregunta que tiñas para María. Moi ben, María. Iache preguntar, que no momento actual eu creo que hai, non digo que se xa provocado, non quero entrar no que se chaman teorías conspiranoicas, aínda que a veces parece que é a que nos queda, pero hai como un atentado contra o multiculturalismo. Estamos vivindo un momento que considero que nos fai máis endogámicos. Por exemplo, os de Ourense vamos quedarnos pechados a partir das 12 da noite. Penso que vou volver. Entón, desde a traducción, durante o que son estes meses, sentistes algo en torno a iso? Parouse, non sei, en determinada maneira as producións? Hai algunha referencia ou algún estudio que fale diso? Porque eu teño a teoría de que cada vez nos leva máis a afastarnos un de outro. Estamos nun mundo no que facilmente chegamos aos sitios, pero cada vez é máis complicado. Pasamos desde atentados en estacións de tren ou en avións, a agora un virus que nos está impedindo relacionarnos co outro, coa alteridade da que falabas, ca multiculturalidade. Escoitanse frases nas que se di que en determinados barrios, como hai inmigrantes, pois que o virus actúa máis. Este tipo de cousas acaban afectando de alguna maneira ao que sei que é pronto aínda, pero ao que é a traducción, a interpretación, a valoración de outras culturas. Ti falabas da cultura hexemónica. Estáse notando nalgo ou é demasiado pronto? Non sei. Eu creo que é demasiado tarde, a dicir verdade. Demasiado tarde. Levamos moito tempo, claro, a traducción e interpretación son ferramentas tamén coloniais, é dicir, hai un proceso de estudo moi longo de como as interaccións non son sempre tan ideais como parecen. A traducción non sempre é un proceso positivo, senón que moitas veces é un proceso impositivo. Da cultura hexemónica, se estamos falando do campo cultural, xa non che vou dicir nada do comercial ou no campo dos dereitos humanos, é un proceso tamén que hai que analizar de xeito moi crítico. Eu sempre digo que dentro de cada, como dicía Foucault, dentro de cada poder hai un contrapoder tamén, non? Entón, por iso para min é tan importante que en calquera aspecto da vida cultural galega sexamos máis autocríticas con que relacións establecemos, non? E aí sí que a mí me preocupa que sigamos adorando un canon, tanto no literario como no teatral, ou no literario refírome á literatura impresa, non?
sen decatarnos de que precisamente está, o mellor, as nosas áreas de interese non están tanto en Shakespeare ou en Goethe como noutras autoras e autores que están falando noutras linguas que teñen os mesmos conflitos ou semellantes que podemos ternos aquí, situacións de diglosia, situacións de opresión lingüística e cultural, e que poden ser máis interesantes que aquelo que temos adquirido, ¿no? como canon. Entón, aí sí que hai que ser un pouquiño máis creativas nos procesos de traducción. Nos antes falaba María, cando me presentou, do traballo con Implicadas no Desenvolvemento, onde sí que, de feito, pues, colaboramos con xente do teatro, con mulleres do teatro en Tamil Nadu. Claro, para poñer en marcha procesos de colaboración necesítanse máis elementos dos habituais, non é só coller un texto e traducilo, coas dificultades ademais que ten ás veces acceder a algunhas linguas, senón que hai tamén, ou creo que o interesante é máis ver unha colaboración non máis estreita. Entón aí, pois iso, sempre estamos nun tirapuxa. Hai unha hexemonía que se nos impón cada vez máis, non? E no campo dos produtos culturais é evidente, e creo que nós temos a capacidade, dende o galego, de contribuir ao movemento contrario, non? Pero para iso temos que poñer os medios e que poñer a cabeza aí, non? Eu concordo con isto que dis, María, pero unha vez máis sinto como que o peso do mundo nos cae sempre nuns ombros que están demasiado cargados. Explícome. A min encantaríame ter acceso a eses textos aos que ti fas alusión. Teño unha dificultade. Non están, efectivamente, o que nos chega é normalmente o que aquelas linguas hexemónicas e as políticas editoriais nos permiten chegar. Non é tan doado. Eu que traballo con textos, que leo textos de teatro, que pescudo neles con moita dificultade, porque non é tan doado atopar todos os textos que un quixera, boto en falta, pero claro, de que maneira chegar? Tería que haber algún movimento, pois non sei, se mesmo do sector das traductoras e intérpretes, de traducir a esgalla todos eses textos que chegan ás vosas mans ou que coñecedes para facérnolos chegar. É difícil, de verdade, para unhas xentes con pequenas compañías nun pequeno país, con todos os problemas que temos, chegar. Máxime se falamos de xente da miña xeración, que somos absolutamente ignorantes no tema das linguas. Xa a xente de xeracións Claro, por eso falo posteriores. sempre de establecer alianzas, é dicir, Claro, aquí sabemos que hai unha falta de poder político e de aí empeza todo, quero dicir, cando hai poder político e hai cartos, é moi fácil chegar a calquera sitio e poñer en marcha proxectos de traducción e facer mil cousas, non? Pero mesmo dentro do noso contexto sí que temos moitas posibilidades de facer cousas. Comentaba antes a iniciativa de Implicadas no Desenvolvemento, que non é ningunha organización, nin sequera ten ánimo de lucro, nin ten cartos, nin apoios, e hai unha desaparición total neste momento das políticas de cooperación ao desenvolvemento a nivel galego, a nivel do Estado e a nivel internacional, e aínda así somos capaces de establecer relacións, non? Tivemos aquí a varias persoas, a un compañeiro de danza, que ademais é activista queer, e a unha directora teatral que fai teatro de rúa de Tamil Nadu. Ao final é un poquiño establecer ese traballo de cooperación e de redes que leva tempo e leva traballo, pero creo que o problema é ás veces ter unha expectativa de que as cousas se van solucionar dun xeito máis expeditivo, cando en realidade eu sempre digo que os dereitos son unha leira que hai que sachar, ese traballo do campo non remata nunca, igual que non remata o traballo doméstico, non? Entón, digamos, estas metáforas do feminismo e que nos transmiten, non? En vez desas metáforas das batallas que se gañan, eu creo máis nas metáforas dos traballos que se fan, non? E que non rematan. Entón, obviamente é cansado, o peso sempre está nos mesmos ombreiros, pero o caso é ampliar, non? O número de ombreiros e ir poñéndonos máis ou menos do mesmo lado, porque senón pois temos moi complicado. Claro, eu xa comentaba na presentación que obviamente pois a
dispoñer de textos, de traductoras, de intérpretes profesionais, ten moito que ver coas limitacións que ten o propio contexto teatral en Galicia, pero ás veces hai outras maneiras de traballar sin que sexa necesariamente pasando por económico e que haxa outras contrapartidas que nos axuden a sacar adiante proxectos, non? O caso de House, por exemplo, foi financiado cunha axuda do Goberno de Canadá, que ten cartos para a traducción e que vos animo a que exploredes, porque hai moitas autoras indígenas, por exemplo, que están escribindo en Canadá en distintos idiomas, ás veces de xeito multilingüe, que poden ser moi interesantes para o que nos facemos aquí, non? Igualmente, pois, noutros lugares é cuestión de sentarse, como dicía, e explorar, non? Entre as dúas partes e crear aí masa crítica e traballos comúns que ao final é o que nos vai axudar a solucionar estas cuestións, non? Se agardamos que veñan dende fora, pois mal imos. De acordo. No de facer masa común é a única maneira, sen dúbida. Ben, non sei se hai algunha pregunta máis para María. Alguén? Non sei se no espazo ese virtual que temos por aí. E como vamos de hora? E cumprimos, Cumprimos. Son as 5:30 pasadas, que cumprimos. Pois, se non hai ningunha pregunta máis, creo que podemos dar por finalizado, agradecervos os vosos dous fermosos e interesantes traballos, os dous, sen dúbida alguna, dúas patas máis deste mundo inmenso que é o teatro, que ten moitas parcelas, estas son dúas máis delas, que nos fan ver a importancia de, por un lado, da profesionalización en calquera dos seus eidos, sen dúbida contar con profesionais competentes para calquera das parcelas teatrais, o único que vai facer é contribuir a que o noso teatro sexa cada vez mellor e máis interesante, e do mesmo xeito nas aulas de teatro, que tamén finalmente entendín que, ademais de contar con profesionais da escena como a ti para dirixir, vexo que pouco a pouco hai unha serie de parcelas que, aínda que poderían formar parte do mundo tamén dese alumnado, se están externalizando e profesionalizando, porque lamentablemente esta sociedade nos empuxa dunha maneira que mesmo os mozos e as mozas universitarios están baixo unha forte presión. Efectivamente. Con todo, penso que para eles, ti dixeches unha cousa que a mí me parece moi interesante, o teatro, ademais de axudarlles a estes mozos e mozas a aprender as linguas que están estudando, sexan as que sexan, dunha maneira rica, interesante e divertida, o teatro ten outra faceta moi importante, que ese tema social, no sentido de que é un traballo en equipo que nos obriga a traballar dun xeito común, como tamén dicía María agora, cara a outros temas, e iso creo que aos nosos mozos e mozas tamén lles debe axudar profundamente a coñecerse a sí mesmos e a coñecer o que teñen enfrente. Así que penso que son dúas parcelas moi interesantes. Moitas grazas e, máis nada, damos isto por rematado, non é? Pois grazas, un placer. Chao, María. Chao, María, un placer verte. Igual.